A carón de Ribeira de Piquín, nun val de pedra e brétema, érguese a igrexa de San Xoán dos Baos, coñecida como a Igrexa das Cabeiras. No seu pórtico, 5 cranios incrustados miran cara ao atrio, como as sentinelas antigas. Entralouse o silencio. Este lugar leva anos mesturando memoria e lenda. Conta a tradición que foi unha igrexa refuxio. Quen era perseguido e conseguía chegar a campa tiña salvoconduto. Quen non chegaba, dicían que a súa cabeza quedaba no muro para escarmento dos vivos. Outros veciños manteñen que esas cabeiras serían de cregos antigos ligados ao templo, colocadas como memento mori, unha lembranza de que a vida pasa e de que a morte tamén deixa sinal. Dúas explicacións para un mesmo pórtico que segue a impresionar a quen se achega. Tamén se di que nas noites húmidas se ven luces no souto, como a cirios que soben e baixan cara ao adro. Hai quen fala dun aire máis denso diante das cabeiras, de pasos que resoan sen pegada e de badaladas longas cando ninguén tira da corda. Son só lendas ou existe algo máis detrás desta igrexa perdida entre a néboa? Os que coñecen os Baos aseguran que cando a Santa Compaña pasa, garda silencio diante das cabeiras, como se tamén ela respectase a vigilancia deste pórtico de cráneo. Xa temos a nosa mesa de misterio preparada. Dende a que hoxe imos visitar a Igrexa das Cabeiras, como sempre, con noso tándem, Pablo Sangiao, Carlos Tresandí, como estades? Como estamos? Moi boas. Moi ben, moi ben. Tiñamos moitas gañas desta visita, non? Si, gustalle moito a Carlos esta visita, gustoulle moito. Si, gustou. Bueno, veremos agora se lle gustou tanto como dis. Carlos Gabriel Fernández, o noso experto en temas paranormais da mesa. Moi boa noite, Carlos Gabriel, como estás? Hola, moi boa noite. Encantado de que escollades este lugar que é un dos meus preferidos. E deste tema, ademais, porque escribiches un libro del, nos intres contarásnos a nosa testemunha de hoxe, David Outeiro, que tal? Moi ben, boa noite, agradecido por estar aquí con vos e poder compartir sobre este enigmático lugar. Benvido á mesa de misterio de Expediente Oculto, sobre a que hoxe che pido un pequeno reporte histórico, Carlos Gabriel. Pois estamos ante unha igrexa que no pórtico, na parte interior do pórtico, ten 5 cabeiras, 4 delas forman un cadrado e unha quinta por riba fai un triángulo coas de arriba. Estas 5 cabeiras chaman a atención porque non é habitual. Forman parte dunha igrexa que foi un mosteiro no século XVII, XVIII, un mosteiro de San Xoán, da Orde de San Xoán de Malta. Aquí tamén, na parte do pórtico, no interior do pórtico, como era costume nas igrexas antigas, enterrábase a xente, e o significado desas cabeiras, apuntades un pouco ao vídeo o que podería ser, pero poderíamos falar de varias teorías. Moi brevemente. Unha delas é que podería ser unha advertencia aos fiéis, porque isto está cando saes da igrexa, ves as cabeiras á dereita, unha advertencia da fragilidade da vida e da necesidade de cumprir as virtudes cristiás. Outra podería ser unha advertencia de un osario, é dicir, os osos de moita xente enterrábanse na propia igrexa ou no atrio como, digamos, rito funerario cristiano. Podería ser tamén, hai lendas tamén, de que poderían ser unha familia que afogou no río, e podería ser tamén que foran ou ben os fundadores deste mosteiro, ou ben algún sacerdote importante que fixera dera pulo aquela igrexa ou aquel mosteiro. Múltiples explicacións, algunhas máis históricas, outras máis vinculadas coas lendas. David, ti tamén coñeces moito sobre esta igrexa. Cal é o teu punto de vista? Na miña opinión, se viaxéramos ao pasado hai 2000 anos, na época dos castros, o culto aos cranios era algo cotiá, tanto aquí como no conxunto da civilización céltica. Rendíase culto aos cranios de personaxes sagradas e tamén, de certo modo, aqueles que caían en combate. Eso explicaría esas 5 cabeiras que vos, rapaces, tamén coñecedes moi ben. Como foi esa chegada a este lugar, Carlos? Pois a chegada foi tortuosa antes de chegar, porque para chegar á igrexa nos metímonos por un camiño que era o propio monte. E case quedamos... O primeiro medo foi quedar embarrados ali co coche.
Isto foi o primeiro. Ao final, afortunadamente, a cousa seguiu e chegamos recibimos o búho outra vez. Sí, a igrexa recibimos o búho. Era un día un pouco húmido, con certa chuvia. E, bueno, agora vemos o que ocorreu.